representan a explotación laboral nunha situación de estrés continuado por esas unhas carteleiras que obligan aos traballadores a facer jornadas abusivas de 7 días seguidos sin descansar, todos os festivos do ano traballando, se non se libra o festivo real, se libra outro día en vez dese festivo, e se traballan de cada fin de semana, cada 3 fines de semana, se librase un fin de semana e traballanse dous fines de semana de cada. Esta situación é unha imposición a carteira de traballadores, é unha imposición que non van a pensar nos libros de diciembre, as carteiras de 2013 certamente será un colectivo que só ganamos, a unha sentencia que condenaba a Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia fixo caso omiso da sentencia, non a cumpriu, e no 2014 era hoxe o xuízo que celebrarse nos carteleiros de 2014, que son as mesmas do 2013, e que teñen tamén esa ilegalidade, esa imposición, esa falta de negociación cos representantes sindicales. Entón, bueno, se quedou visto para a sentencia, nos expusemoslle ao tribunal a situación que se está vivindo nos centros de traballo, esa situación onde cada día hai máis baixas por accidentes laborales, hai máis baixas por problemas de musculaturas e de traballar sin descanso, e nunha situación que estamos traballando con personas maiores, con nenos, con xente que necesitan os cuidados e que supón un esforzo físico e psicolóxico que ten que ter o seu descanso. Non ten que ter o seu descanso como descansan os funcionarios, como descansan os políticos no Senado ou no Parlamento, que teñen as súas vacacións. Sin embargo, o personal de traballo e de bienestar, o personal das residencias de maiores, os centros de menores, parece que temos que traballar sin descanso e sin ese tipo de cuestións que lle dan aos outros traballadores. Cantos traballadores están afectados? Están afectados na provincia de Coruña 1.300, pero bueno,